que mentras eu sexa alcalde non se vai a empezar un proxecto de obra que pode levar por diante o patio do Colexio de Campolongo, senón parte do propio Colexio de Campolongo. Eu quero levantar o Gafos, pero levantar o Gafos significa unha inversión moi potente e ten que estar garantizado que eso non vai significar que ao levantar o Gafos e deixalo o libre albedrío, renaturalizalo como se fora, como estaba antes, como lle vai afectar eso a todo o parque de Campolongo, aos colexios, etcétera, etcétera, etcétera.